Mañá estrenarase en Berres unha muiñeira adicada a esta parroquia. Manuel Anxo Rei, presidente da Asociación Musical Os Goliardos, estivo esta tarde con nós para explicarnos de onde surdiu a idea desta peza. Pois nada, simplemente confesar que a parroquia de Berres, sendo das máis grandes dinámicas do Concello da Estrada, pois non ten unha peza dentro da música tradicional dedicada expresamente á parroquia. Entón, dai a razón de pensar en facerlle unha peza dedicada especialmente á parroquia. Entón, para isto, pois pensamos cal podía ser unha das notas máis distintivas da parroquia de Berres, e creemos que é o traballo do torno, porque xa desde o derradeiro tercio do século XIX pois vense facendo traballo artesanal alrededor deste instrumento de traballo, vaya. E entonces, para facer esta peza, inspirámonos precisamente no traballo do torneiro. Eu para iso desplaceime un día á parroquia de Riobó, limítrofe ca de Berres, porque conozco ali o torneiro que hai Xaquín Espiño, que traballa no taller de García facendo gaitas galegas. Entón, os sons que producía cando o torno está funcionando, pois teñen un aire especialmente de muñeira, non? Entón, pois, fundamentalmente, sacando dous tipos de sonido que facía o torneiro no torno, fixemos unha muñeira de dúas partes, con varias frases musicais donde se van variando as cadencias finais, non? Entón, esta foi a razón de facerlle a peza. E tamén hai que agradecerlle á Comisión de Festas deste ano do Amparo, que acolleu con moito interese esta iniciativa. Entón, estrenamos a peza mañán, día 31, ás 11 da noite. E vaise deixar os folletos, onde se explica a xestación da muñeira, máis a partitura vaise deixar ali na parroquia para vaise dar un folleto a cada membro da Comisión de Festas, un tamén o torneiro Xaquín Espiño, de Riobó, e outros dous exemplares que darán para o teleclub da parroquia. Manuel Anxo Rei tamén nos comentaba que había certa expectación na parroquia. Pois eu supoño que sí, e ademais tendo en conta que Berres quizá tamén sexa unha das parroquias máis antiguas do Concello da Estrada, non só das máis grandes, senón tamén das máis antiguas, porque a palabra Berres probablemente proceda dunha voz indoeuropea prerrománica que é berra ou berri, que significa novo ou aldea nova. Entón, probablemente xa en datas anteriores aos romanos había indicios de vida, vaya, nesta zona da Estrada, e por iso, pois extrañame que precisamente, dándose esta circunstancia, pois non tuvera unha peza propia de música tradicional. Ou incluso tamén se temos en conta o exquisito gusto musical que teñen os moradores da parroquia de Berres. De todos é conocido que houve sempre se combinou o traballo e a afición á música. Por exemplo, membros do xa desaparecido grupo Airiños da Ulla, pois había xente de Berres precisamente deste grupo musical. E por iso a miña extrañeza de que non tuvera unha peza propia, e entonces intentamos poñerlle remedio facendo esta peza musical imitando os sons que produce o traballo do torneiro no torno. Ademais, tamén nos falaba da Asociación Musical Os Goliardos. Estrenámola nós precisamente porque eu son presidente nestes momentos da Asociación Musical Os Goliardos. Temos tamén un grupo que unha de cuyas finalidades é depurar un pouco o folclore tradicional noso, e investigar en este campo e incluso crear novas pezas musicales. A asociación naceu este ano, recientemente, e empezamos agora a facer as primeiras manifestacións públicas da nosa actividade.